Bueno, boas noites ou bos días, vamos a ir coas noticias doce, vale. A verdade é que xa van varios días que non fago capítulos, como xa vos dixen, pois se fai calor, pois non me apetece estar na casa, vale? Polo tanto, ou saio, ou tampouco me apetece poñer a gravar despois ou volver e así, polo tanto tampouco pasa nada, vale? Porque ao final, como xa podedes ver, xa temos moitísima da materia dada, vale? Ao final, pois, a actualidade do día tampouco é nada que eu considere, pois, importante, porque obviamente se hai algún tema a tratar que a mí me interese falar e todo eso, pois, por suposto que fago capítulo, pero máis aló das noticias, obviamente, e de visibilizar a realidade das mulleres diariamente, pois a realidade das mulleres, vale, que están sendo asesinadas, maltratadas, violadas diariamente, pois pouco máis hai, vale? Por lo tanto, pois tampouco pois se fai bo día e así, pois tampouco mo tomo como prioridade facer o capítulo, estar aquí, porque a verdade é que fai calor aquí dentro, vale? Cando vai día de calor. Vale. Empezamos cos titulares, vale? Os titulares nos veñen a dicir que deteñen a Biarritz, en Biarritz, Francia, a 2 monitores acusados de violar e agredir sexualmente polo menos a 13 menores de 3 e 4 anos. A 13 menores, vale? Por lo tanto, eran reincidentes, xa sabían o que facían, o fixeron máis dunha vez, e ao final, pois, o levan a cabo. Unha vez, este é unha das cousas do maltratador, vale? Se di que unha vez cruza unha liña vermella, pois que non é a última vez, vale? Senón que a vai a volver a cruzar e o vai a volver a facer, vale? Isto é así, o maltratador, o home cando empeza a maltratar, empeza a tratar mal, a acosar, a despreciar a súa parella, pois vai cruzando líneas vermellas, vale, que despois vanse repetindo. Por eso é tan importante, pois obviamente a actuación, vale, a formación en educar en violencia machista e actuar en non consentir este tipo de cousas, vale? Pero obviamente xa podemos ver que se xa estamos a falar pois de dous monitores, pois esta xente é a que en teoría ten que estar impartindo un tipo de educación, vale? Fomentando precisamente isto, vale? O visibilizar pois que isto é posible, vale? Nenos menores de 3 e 4 anos, vale? Estamos a falar de nenos de 3 anos, nenos de 4 anos que obviamente pois son demasiado jóvenes, vale? E que necesitan estamos a falar pois de que teña que haber nenos, teña que haber familiares, teña que haber profesionais que sexan tratar estes temas, vale? Identificalos e crear entornos seguros xa dende pequenas e de tempranas edades, precisamente para abordar este tipo de temas e saber como poder identificar a unha víctima deste tipo de acosos, vale? Por lo tanto, é que é unha barbaridade que se teña que chegar a estes extremos de ter que impartir xa este tipo de educación, de previr ou de estar prevido entre nenos de 3 e 4 anos, vale? Porque obviamente pois teñen tantas cousas que aprender que como para estar metidos nesto, vale? Pero podemos ver que sí que son víctimas, vale? Por lo tanto, unha das cousas para poder previr este tipo de cousas, para poder afrontalas e evitar pois máis danos nos posibles, é precisamente saber identificalas, vale? Por eso é tan importante tamén abordar estar preparados antes de que suceda, vale? Pero que o que é grave que estemos a falar, pois neste caso, de polo menos 13 menores de 3 anos, vale? O sea, son 13 nenos de 3 e 4 anos, que isto é unha barbaridade. Son demasiados jóvenes, son demasiados nenos os cos que piden 8 anos e medio para un home por pegar, besar e abusar sexualmente da súa filla durante anos, aproveitando as visitas tras divorciarse da nai. Pois este é o principal problema, vale? Despois que porque normalmente a custodia aínda hai xente que se queixa, vale? Hai machistas, hai un movemento machista negacionista da violencia de xénero que se centra sobre todo en afrontar en intentar visibilizar pois que forma parte dun plan que os pais non críen os seus fillos e que sexan as nais, vale? Como se eles tivesen algún dereito cando o que gesta, vale? O que leva no seu interior o seu fillo, pois é a nai, vale? E obviamente, pois despois deste tipo de violencia cultural que non son casos aislados, senón que é un común denominador, pois custa bastante confiar, vale, en calquer
persona, calquer home que queira facerse coa custodia dunha nena, vale? Porque podemos ver que o maltrato non era só físico, non era só psicolóxico, porque isto deixa unha huella psicolóxica, senón que abusaba sexualmente da súa filla, vale? Por lo tanto, todo isto. Moitas veces, unha das cousas máis importantes, vale, que hai que facer a hora de educar é pensar, vale? Porque moitas veces a propia víctima síntese culpable, vale? Síntese culpable ou dalle vergonza contar este tipo de cousas, como se o que os demais din de nós, o que os demais nos fan a nós, dixera algo de nós, vale? Cando non é así, senón que é todo o contrario. O que os demais nos fan a nós, di dos demais, non di de nós. E ese é precisamente o que hai que empezar pois a empatizar e a enfatizar e a contar, vale? Que este tipo de cousas obviamente non son unha vergonza contalo, senón que obviamente o que hai que facer é contalo e o que hai que facer é precisamente darlle visibilidade, porque o que está pasando é que estamos a mirar unha realidade diaria de mulleres que morren, que son maltratadas, que son violadas, que son tratadas como obxetos, vale? Que as usan, que as teñen esclavizadas sexualmente, etcétera, etcétera, que obviamente isto non é unha vergonza contalo, senón que o que é unha vergonza é precisamente pois o que fai este tipo de actos, vale? No caso dos maltratadores, dos abusadores, dos violadores, pois di moito máis do propio violador, non di absolutamente nada da víctima, vale? Independientemente de cada caso. Por suposto, as víctimas de trata, as víctimas de explotación sexual non di absolutamente nada da víctima, di pois de esas persoas que son capaces de explotar a alguén sexualmente, vale? Como se fose un obxeto, como se non fose unha persoa. Por lo tanto, unha das cousas máis importantes é protexer as víctimas, vale? Que se sintan arroupadas e que sepan pois que non están soas e que isto, ao final, non é culpa delas, senón que isto é moito máis común do que parece, vale? E que pertence precisamente ao colectivo dos homes, vale? A cultura, a violencia cultural masculina. Por lo tanto, non son as mulleres as que teñen que cambiar pois a súa forma de ser e as que teñen que cambiar a súa forma de actuar, senón que os que se teñen que educar e os que teñen que cambiar por completo a súa forma de facer as cousas pois son os homes, vale? Que son os que están xenerando a violencia, non son as mulleres. Este creo que é o principal mensaxe que debemos darse dende tempranas edades, vale? Que a agresión, que calquer cousa que tal non di, o sea, que suframos, que calquer agresión que suframos, xa esa física, psicolóxica, vale, calquer tipo de agresión, non é culpa nosa, non di nada a nós, di dos demais, vale? E isto é algo moi importante, porque moitas veces, pois, a propia víctima sinte vergonza de contalo, fanlle pensar, pois, que padecer, por exemplo, no meu caso, padecer depresión, por haber sufrido maltrato psicolóxico e todo isto como se fose culpa miña, como se fose algo do que me tivera que avergonzar, como se a violencia, o maltrato psicolóxico que sufro, como se fose algo que me tivera que avergonzar eu del por sufrilo e non o que o fai, vale? E non os que o fan e os que o perpetran, os que o blanquean e que os disfrutan exercendo esta violencia contra alguén, vale? Eso creo que precisamente o que di de unha persoa. E precisamente por eso eu, sendo víctima precisamente de maltrato psicolóxico, podo poñer a man no lume de que unha das cousas máis importantes é precisamente visibilizar isto, vale? De que non é unha vergonza, de que hai que precisamente educar e normalizar, sinalar o agresor en vez de a víctima, vale? Intentar avergonzar a unha víctima pois pola violencia que sufre, di moito da persoa que o intenta avergonzar, vale? Porque obviamente a culpa xa non é o que di, vale? Porque o que digo eu é que son os actos dos demais o que din dos demais, non din nada de nós, vale? Por lo tanto, a violencia sufrida psicolóxica sobre min mesmo, o que padezo eu, a que pode padecer calquer víctima, pois obviamente non di nada de min, senón que di da outra persoa, vale? Do que exerce esa violencia, do que se pensa, pois que obviamente quere ou que exerce esa violencia. Por lo tanto, vergonza cero, se trata precisamente de eso, vale? De educar e de centrar unha gran parte da educación desde tempranas edades en que non é unha vergonza sufrir calquer tipo de agresión, senón que o que é unha vergonza é ser un agresor, vale? Un agresor, un maltratador,
un torturador o que sexa, vale? 20 anos de prisión polo feminicidio de María Nieves Gamarra en Roquetas do Mar, Almería, en 2024. Condeado, seu marido, asestoulle 49 puñaladas mentras dormía. Outra vez, pois, unha violencia machista, unha violencia que no propio entorno que debería ser seguro o propio na propia parella, vale? Porque obviamente cando falamos dunha parella, dunha relación sentimental, estamos a falar dun entorno seguro, pois as dúas persoas, por eso se xuntan, por eso deciden vivir juntos. Algo de extraño pasa, non? Cando podemos mirar que o normal dentro da propia cultura da propia violencia cultural masculina, o que tende a xenerar é violencia contra as mulleres en vez de querer pois non facerles daño, vale? Por suposto, pois o sea, coidar, non? A túa parella. Eso é unha das cousas pois que ten o amor, non? Que é precisamente pois o querer que a outra persoa non lle pase nada, que sempre este ben, que desexarlle o mellor a outra persoa, como se di, coidala, vale? Protexela de calquer tipo de problema. Pero xa é a indignación por parte dun como por parte do outro, vale? Obviamente non vamos a blanquear esa violencia cultural, vale? Masculina, que ven a presentarse como o protector das mulleres, como unha muller pois que non sabe defenderse sola, que necesita dun home, etcétera, etcétera, senón que ese o propio ámbito da parella tende a querer coidar, protexer, vale? Entre eles, para que non lle pase absolutamente nada a ningún, vale? Por eso que choca tanto, vale? Algo está pasando na violencia cultural masculina cando podemos mirar que é bastante común, que forma parte da propia violencia cultural masculina, vale? Pois exercer violencia contra as súas parellas, vale? Entonces, pois algo está pasando aí, porque chegar a matar a túa parella, que en teoría o que ti querías facer era todo o contrario, vale? Con esa persoa, pois obviamente di que se están perdendo pois os papéis e que obviamente se está perdendo o norte e hai que empezar a actuar en todo isto, vale? Dende a educación, empezar a controlar, protexer moitísimo máis e vigilar moitísimo máis pois tanto as víctimas como os agresores, vale? Acusado de abusar sexualmente da neta da súa parella, unha nena de 4 anos en Santa Eulalia, en Ibiza. Bueno, pois outra vez unha nena de 4 anos, vale? Isto plantexa unha dúbida, vale? Que é precisamente se fala dende moitísimos ámbitos xa dende do feminismo de implantar unha educación, vale? Que xa dende temprana idade nos permita identificar este tipo de violencia, que non son casos aislados, que é unha realidade precisamente por eso, é unha urxencia empezar a impartirla canto antes. A partir de que idade, vale? Deberían empezar a saber distinguir entre saber decir non, vale? Entre saber distinguir o que é un abuso sexual e todo isto, porque a verdade é que con 4 anos que sexa xa obligatorio que este neno este formado teña este tipo de coñecementos, pois é moi grave, vale? Pero non é moi grave ter que impartilo, vale? Non é moi grave para sinalar as autoridades que teñen que decidir impoñer esta educación nas aulas, vale? Senón que o que é grave é precisamente que existan, vale? Perigos dende tan temprana idade para as víctimas de pederastia que obviamente haya que empezar a impartirlle pois dende os 3-4 anos este tipo de educación, vale? Me parece moi importante, di moito dunha sociedade, vale? Unha que nega que esta violencia, que non lle dá importancia, que intenta pois deixala de lado, vale? Enterrala, poñerlle poñerlle unha mordaza a este tipo de realidade en vez de actuar e afrontala como canto antes e obviamente di moito dunha sociedade pois que obviamente conviva con este tipo de xente e por suposto que se defendan entre eles, vale? Que se defendan entre eles, porque ao final pois ninguén coñece a ningún maltratador, a ninguén que haya exercido violencia sexual contra ningunha muller, pero resulta que
hai un porcentaxe de mulleres moi alto que sí que recibiu, vale? Que obviamente implica que casi todas as mulleres sufriron nun momento dado, e iso implica pois que casi todos os homes exerceron durante un momento dado calquer tipo desta violencia. Vale, Rosa Guilles era unha modelo de 18 anos cando Jeffrey Epstein a agrediu sexualmente mentras estaba condenado, xa que por un acordo co fiscal cumplía condena casi todo o día fora da prisión. A ver, vamos a mirar o vídeo. Any soul about. I thought I'm going to die if I do. Rosa Gillis was an 18-year-old model from Uzbekistan when Jeffrey Epstein abused her for the first time. He gives me his foot, and I'm looking at his foot, and it has a ankle monitor on. It's a plastic thing wrapped around his foot with a black box on it with a blinking light, right? And I go, what is this? And he flips around and he goes, take off your shirt. The first assault happened in the summer of 2009 when Epstein was serving jail time for soliciting prostitution from a minor. He was allowed to spend many hours outside of jail at his office. And then I figured it all out. He's currently serving his sentence while he's doing the same thing to everybody, and nobody's there to help us. She says she was abused by Epstein every weekend after that, and that the abuse then continued for years in New York City. Saddled with debt to the modeling agency that Epstein had helped finance, Rosa says that she didn't think her nightmare would end until Epstein died. I ran around New York City as a child, trying to get an STD to kill a pedophile because I didn't believe the government would ever stop him. That wasn't my job to stop him. Rosa shared her story with CNN for the first time after the Justice Department failed to redact her name and release years of correspondence between her and Epstein. I'm nowhere to be close, to be mentally capable of talking about this. And it was so wrong for the government not to protect me. Rosa now lives in the Midwest and works as a coach and trainer. I hope somebody hears my story and finds themselves in the same place, would reach out to me and say, help me. Bueno, esto nos mostra unha realidade moi importante, vale? Que precisamente esta xente tan poderosa, vale? Que se sabe a día 12 todo este tráfico de influencias que tiña Jeffrey Epstein, pois obviamente era un perigo porque obviamente a través deses contactos el podía pois zafarse da cárcel, vale? En teoría pasar pois prisión provisional, pero él seguía exercendo a mesma violencia. Por lo tanto, salía da cárcel probablemente usando contactos, se quedaba durante todos os días prácticamente libre para seguir exercendo e violando a esta nena naquela época, vale? De 18 anos, libremente seguía facendo, vale? Abusando sexualmente pois de nenas, abusando sexualmente pois de mulleres, exercendo, vale? Por lo tanto, o que podemos mirar que unha das grandes cousas, unha das principais cuestións que ven sendo a pena de cárcel, vale? Ven sendo pois reeducar, non, pero reinsertar na sociedade, vale? A este tipo de persoas precisamente con pois que hayan asumido, vale, que eles pois non poden seguir exercendo este tipo de violencia desmesurada sobre as persoas. Cal é o problema? Bueno, pois que cos cartos ao final consiguen comprar, pagar, liberarse de este tipo de cousas en vez de asumir pois as responsabilidades, como se dice, arrepentirse delas, vale? Empezar a crear pois unha nova forma de ser, de vivir a través de ese arrepentimento, vale? O que fan é seguir facendo exactamente o mesmo, vale? Por eso é tan grave, por eso é tan importante este relato, vale? Porque nos mostra como, pois chegado ese momento, o poder ten tanto que se protexe entre el, fai que sean prácticamente impunes, porque seguramente, dados todos os relatos que saíron das mulleres que había violado a vez, vale? Pois non se poideran librar da cárcel, pero ele ao final pois acabou movendo fíos pois para librarse de todo isto, cando tiña que estar dentro, porque obviamente prisión provisional ou a prisión que ten que estar facendo, vale?
con esa tobilleira que ten que estar vigilado, etcétera, etcétera, é precisamente para telo vigilado, vale? Porque é perigoso, pero implica que cando está fora da cárcel, que en teoría pois pasou unha serie de filtros, por eso se está intentando reinsertalo pouco a pouco na propia sociedade, vale? E obviamente isto, eles utilizan este método non polo seu feito natural, vale? Que é precisamente que xa están, xa asumiron todo isto, xa foron reeducados, etcétera, etcétera, non pensan e creen, están confiados perfectamente en que non van a volver a facelo, pero utilizan estes métodos precisamente para saírse coa súa e pagar cartos por detrás e seguir facendo todo o que lles dá gana, vale? Por lo tanto, aí o único problema foi, pois, el o que asume que o problema foi que o pillaron, vale? Non que el haya cometido, pois, todo o que lle fixo a estas mulleres polo camiño, vale? Esta é a realidade da xente poderosa. E precisamente por eso, pois, é tan difícil, pois, con todo este, e sobre todo, pois, no caso de Donald Trump, que ahora mismo é un presidente do goberno, podemos ver, pois, todo ese poder que exerce contra todo os postos máis importantes do Estado, vale? Pois moito máis poder metelo, encarcelalo e sacar a luz pois todo este tipo de información, vale? Sacar a luz sobre todo este tipo de información sobre este xente, sobre o que fixo, e que obviamente é xente que ten que estar na cárcel, vale? Por lo tanto, o ter tanto poder e librarse tantas veces de todo isto fai que sexa xente que ten que estar encarcelada, vale? Porque ao final este tipo de mentalidade acaba convertíndose en un problema, vale? As cámaras do aeroporto de Málaga gravan a unha xoven pegando a súa novia embarazada de 6 meses. O home foi detido. Esta vez porque agravou as cámaras, vale? Pero moitas veces a violencia psicolóxica que exerce o maltratador contra ela fai que ela non queira denunciar, que lle coste moito máis, etcétera, etcétera. Por medo a represalias, seguramente. Convocan para esta tarde unha concentración frente ao Ministerio de Xustiza en Madrid. Tras os últimos feminicidios, a protesta reclama a protección efectiva e o compromiso de todas as institucións tras 3 asesinatos machistas en 24 horas. Pois obviamente é algo grave, vale? Pero que algo que é grave, que implica que hai que empezar a tomar medidas e actuar cada vez máis rápido, é precisamente eso, vale? Un solo asesinato machista, vale? Porque este é un dos traballos que quero facer que me parece máis importante que vamos a desarrollar, vale? No libro, que é precisamente, pois, coller, por exemplo, poñendo un exemplo dun goberno e o seu funcionamento, cada ministerio, no caso do Ministerio de Igualdad, hasta que punto un solo asesinato é estar en alerta vermella, vale? Porque implica que un home conseguiu vulnerar, vale, todo un sistema e conseguiu matar a mulleres. O problema é cando esa alerta vermella, vale, de conseguir matar a unha sola muller e non ser capaces ou non tomar as medidas necesarias para proteger as víctimas, que siga pasando e siga pasando en masa hasta o punto, vale, de que sexan 3 víctimas en menos de 24 horas, vale? Por lo tanto, un solo xa unha alerta vermella, vale? Pero sobre todo, por exemplo, con todos os ministerios, vale? Hasta que punto, pois é o seu traballo, teñen que legislar e crear unhas leis e obviamente buscar rechear esos ocos, vale? Que a violencia consiga abrirse paso a través das institucións precisamente para non crear violencia institucional, vale? Eu creo que o principal traballo de cada ministerio é ese e non outro, vale? Simplemente en centrarse, saber identificar as violencias que se xeneran cada un contra que según a materia que lle compete de cada ministerio e legislar conforme a eliminar esas violencias, vale? Por tanto, un solo asesinato xa é unha alerta vermella, vale? Por poñer un exemplo. Esa debería estar, pois, todo un ministerio traballando en legislar por evitar un outro máis, vale? Pero como isto é reincidente, isto é o pan de cada día da violencia cultural machista, pois ao final normalizamos ese código vermello e xa non nos sorprendemos tanto, hasta tal punto pois que obviamente todo este tipo de cousas na sociedade está como se di, está totalmente, forma parte dun segundo plano, vale? Dunha realidade de segundo plano cando obviamente se está costando vidas diariamente, en vez de obviamente ocupar portadas, vale? Porque obviamente o que é unha alerta vermella é algo moi importante, vale? Detido o acusado de asesinato a Araceli de 86 anos en Alcaudet, Jaén, durante o arresto
feriu a 3 axentes e un veciño do municipio de 46 anos. A sobrina de María, asesinada pola súa parella en Antequera, a levou amenazada a retirar a denuncia. Como quitaron unha orden co agresor ao lado e creeron que todo estaba ben. Denuncia que a encañonou ou a golpeaba ante os nenos. Bueno, pois según parece, a sobriña, vale, testifica pois que a levou amenazada a retirar a denuncia, vale? E como é posible que diante da policía pois con el ao lado sexan capaces de retirar a denuncia, vale, de todo. E hasta onde chega pois este maltrato, vale? Porque ao final a denuncia é o que ten que protexer a esta persoa, vale? Hai que crear un sistema de protección dende a primeira denuncia que obviamente evite todo isto, vale? Polo tanto, nos tomamos a broma e poñemos en dúbida as denuncias como se moitas delas fosen falsas, vale? Pero o que hai que facer é precisamente pois darlle moita máis veracidade, sobre todo no caso da violencia de xénero, vale? Porque ao final a normativa, vale, que legisla pois as denuncias o que fai é permitir que se siga xenerando moitas veces e que non chegue a protexer de todo as víctimas. Por lo tanto, é unha deixanlas expostas en vez de empezar a protexelas a partir de aí, vale? O que temos que empezar a entender é que unha denuncia é algo grave, unha denuncia é algo que non pon calquera, vale? Por andar a fastidiar a ninguén, que unha denuncia simplemente o que nos está mostrando é que a forma que ten pois a víctima, vale, de acudir a un sistema que está feito para protexela precisamente dunha agresión. Por lo tanto, o único medio moitas veces que ten de ser protexida esta víctima é precisamente acudir a estas institucións. Estas institucións pois obviamente non empezan a protexer a víctima dende o momento en que denuncia no que hai un perigo, pois obviamente isto mostra unha realidade moi. 3 feminicidios en 24 horas activan as alarmas por violencia machista en España. O goberno convoca un comité de crisis polo próximo 28 de xullo. Málaga registra 5 asesinatos de mulleres en xulio con 2 víctimas, madre e filla en Mijas. A mesma provincia suma os casos de Antequeira, Rincón da Victoria, Benahavís, donde se mantén aberta a búsqueda do agresor. A violencia feminicida se dispara en xullo, registramos 10 víctimas no que vai de mes. Bueno, pois coa chegada do verán, vale, incluso das vacacións, o ter que convivir pois co seu maltratador, pois moitas veces pode agravar esta situación hasta estes puntos, vale? Obviamente o que hai que facer é facer sentirse segura a víctima cando acude ás institucións a poñer a denuncia, vale? Que a partir da primeira denuncia pois este totalmente protexida, se abra pois unha investigación seria, vale? E obviamente empezar a controlar, vale? A controlar e a facer unha investigación en torno ao acusado, vale? Pero para isto fai falta moitísima máis como se dice, financiación pública, vale? O que podemos ver é precisamente como moitas veces os partidos políticos, vale? Sobre todo o bipartidismo se centra sobre todo en invertir nas grandes empresas pois unha cantidade brutal, vale, para axudalas a ir para arriba, nunca axuda directamente a clase obreira, nunca axuda directamente a que se poidan facer postos de traballo no negocio local, non hai unha serie de axudas que permitan e que fagan fácil, vale, fácil, e que te permitan pois empeñar o teu negocio e por suposto isto o que está mostrando tamén é unha serie de abandono de cara pois aos servizos públicos, vale? Seica, pois non hai moito, sí que se invertiu unha cantidade de cartos no que ven sendo a xustiza e reforzar pois todo isto, pero moitas veces o que nos mostra é que os servizos públicos necesitan moita máis financiación, vale? E precisamente é por non saber moi ben, vale? Non ter claro cales son os obxectivos a cumplir e para que están feitos os servizos públicos, vale? Creo que ten que haber un servizo público para cada necesidade básica de cada cidadán, vale? E non o hai, e non moitos faltan, vale? Como pode ser a luz, o teito, a vivenda, a comida, etcétera, etcétera, non hai un servicio público para abastecer todo isto, senón que máis ben se deixa, o propio goberno deixase guiar pois polo sistema económico, vale? O que fai pois é ahogar e manipular e ao final non manda o goberno, senón que manda unha oligarquía, vale? Isto é precisamente o que non pode facer
un país. E precisamente por culpa de todo isto, pois ven sendo que nos damos conta de que os servizos públicos pois non están a funcionar como deberían, vale? Concentración en Sevilla en apoio á reporteira que denunciou por acoso e agresión sexual o CEO da produtora Canal Sur. Bueno, pois iso está ben. Formación e autodefensa para víctimas de violencia machista con especial atención nas mulleres no medio rural en León. Actualizamos a información sobre o caso Almoradí, en Alicante. A autopsia apunta a unha causa accidental. Detido un xoven de 26 anos por agarrar do pelo, zarandear e lanzar violentamente pola aceira a súa parella en Santander. O Supremo avala 28 anos a David Aníbal por violar as súas fillastras de 10 e 12 anos a diario en Verín, Ourense, e as que amenazaba con separalas da súa nai. As consecuencias psicolóxicas para as nenas son devastadoras. Isto é o que estamos a falar, vale? Isto é precisamente o que temos que facernos a idea, vale? De que isto non son casos aislados, que isto todos os días hai mínimo un caso de violación a menores, vale? E moitas veces, casi sempre, pois no propio ámbito da parella. Unha vez, creo que é algo que estamos aprendendo moito dende que empezamos a mirar, pois sobre todo a facer a sección deste perfil, vale? E a mirar unha realidade moi dura, vale? E que obviamente se non te centras en buscar esta información, en seguilo, vale? En facelo diario, non ves a realidade das mulleres porque obviamente os medios de comunicación o tapan, vale? Por lo tanto, hai que ser constante, hai que estar todos os días mirando que lle pasa ás mulleres, vale? A través pois de perfis como poden ser estes que o que podemos ver é que os homes son os verdadeiros culpables, vale? E aí cando nos damos conta, cando empezamos a informarnos de por que as mulleres din pois que sí, que obviamente é cousa dos homes, vale? E precisamente por eso é tan importante seguir dándolle voz, vale? E cada vez pois darnos conta de que hai que empezar a querer máis ás víctimas, vale? Pero isto solo nos damos conta precisamente traballando, visibilizando esta realidade e mirando cal é a realidade das mulleres a diario, vale? Porque isto non é cousa de que haya pasado ao longo dun ano, no que vai de ano que acabamos de ler hoxe. Este tipo de cousas pasa en menos de 24 horas e pasa todos os días, vale? E son violacións de menores, neste caso, a 13 nenas de 13 e 4 anos, etcétera, etcétera, vale? Por lo tanto, creo que é unha puta barbaridade todo isto, vale? Nada, investigan agresións sexuais a dúas nenas de 3 e 7 anos nun campamento de verán en Arroyomolinos, en Madrid, por parte dun dos monitores. Non se descarta que haya máis casos. Non hai día no que haya noticias de Xuventude Info Goberno, Interior Goberno. Condeada unha proxeneta e varios violadores por agresións sexuais e fetichistas a 5 nenas de entre 13 e 16 anos. Dos policías locales que estaban acusados foron absoltos pese aos indicios porque as menores non puideron recoñecer. 3 dos 4 fillos da muller asesinada en Alameda de Asagra, en Toledo, estaban na casa no momento da agresión mortal. Un deles é menor de idade. O pai, de 48, ha sido detido. Dos homes irrumpiron na súa casa, a golpearon, a rociaron con un líquido inflamable e prenderonlle lume. Aixa, de 30 anos, e nai de 3 fillos, morreu o sábado a consecuencia das queimaduras dun crimen encargado por a súa parte. Un home asesina a cuchilladas a súa parella en Alameda da Sagra, Toledo. É a novena víctima na escalada deste mes de xullo. María, vítima de feminicidio en Antequeira, Málaga, tras casi 3 anos en sistemas de protección. A súa parella a apuñalou este luns, cando as medidas de alonsamento se habían levantado. Tiña unha filla de 7 anos e un neno de 4. Pois podemos ver que parece ser que as medidas de alonsamento se habían levantado e ainda así pois a foi apuñalar. Por lo tanto, ben, según o home lle dé a gana, vale? O home decide acabar coa vida dela e ao final acaba coa vida dela, vale? E este é o principal problema, que pode ser en calquer momento, que non hai indicios de que tal, incluso pasa un tempo, se quita toda esa presión de enriba e aí o vai, vale? Por lo tanto, outra vez, pois que a víctima desprotexida e o acusado, neste caso, pois cada vez con menos vigilancia encima, vale? Cando obviamente, pois a experiencia nos demostra que precisamente o que hai que facer é vigilar máis o agresor, vale?
en vez de centrarnos tanto en la víctima, vale? Porque ao final a víctima, pois non podemos estar protexéndoa constantemente, pero é o agresor, vale? O que sí que ten que ver, pois un pouco máis coartada esa liberdade na que nese momento pois pode decidir acabar coa súa exparella, vale? Hallan os restos de Delphine Ausel, desaparecida en decembro de 2020, cuyo feminicidio confesouse recentemente polo seu marido, Cédric Jubilar, un caso que conmocionou Francia. Durante anos nega haber cometido o crimen, pero obviamente, vale, por experiencia non se pode acusar, obviamente, pero xa se sabe que casi sempre é a súa parella, vale. Os irmáns Andrew, Tristan e Tate, detidos, impútanlle 38 cargos de delitos sexuales que se suman aos 21 xa existentes, entre eles violación e trata sexual. Son coñecidos polo seu imperio en plataformas donde promoven o machismo e a misoginia. Sí, creo que me parece haber visto algún reportaje, algún vídeo precisamente visibilizando, vale, este tipo de contido, este tipo pois de estafas piramidales, vale, ao final son estafas piramidales, son contidos misóginos e machistas que polo que sexa pois teñen unha brutal acollida. Aterrorizou a súa exparella asegurándolle que merecía morrer queimada viva. Te mereces sufrir antes de morrer, vas a chorar lágrimas de sangre. A filla menor de idade escoitou as amenazas do seu pai. Pois este é o que se ve sometida unha muller, vale, todos os días. E ao final queremos quitarlle importancia, pensando pois que non é pa tanto, que se exagera, vale? A realidade non. Creo que hasta aquí sabíamos. A golpeou, arrastrou, apareceu no chan, agarrou polo pescozo, lanzoulle a cama a punta de coitelo. A Fiscalía pide apenas examináramos tamén isto, vale? Hasta aquí o tema de violencia sexual. O que dicíamos, vale, me parece moi importante, como digo sempre, vale? Recalcar a importancia de que a violencia de xénero é unha das cuestións máis graves que acontecen no noso país, vale? Porque obviamente se está levando por diante vidas das mulleres, vale? Vidas das mulleres que en moitos casos denuncian, en outros moitos non denuncian precisamente por medo, vale? Se non denuncian por medo a represalias, se non denuncian por medo pois a varias cousas, o que nos temos que dar conta é precisamente que o que hai que facer é que a muller a hora de denunciar se sinta moi cómoda, vale? Se sinta pois que nese momento pois vai estar protegida e que a van a librar pois de todo ese terror, vale? Que ao final acaba exercendo o maltratador ou a súa parella, en casi todos os casos, contra ela, vale? Por eso é tan importante darlle toda esta importancia, vale? Que a partir pois precisamente dunha denuncia fomentar moitísimo máis a denuncia precisamente protexendo a víctima, vale? Que se senta protexida e non pois que unha denuncia quede no aire e que durante o tempo no que se procesa, no que non se procesa, no que patatín patatán, pois el poida coller un coitelo, vale? Aínda que se procese, pois que el quede en total liberdade sen que se o visile cando sabemos, por experiencia, porque non son casos aislados, que el nun momento dado colle un coitelo e acaba coa vida dela, vale? Vamos a ver. Nicaragua, recursos naturais, trastornos neurolóxicos, as noticias do Mercur. O Alto Comisionado polos Dereitos Humanos deplora a represión das liberdades civiles e políticas. Deplorou este mércores as novas medidas que restrinxen as liberdades civiles e políticas en Nicaragua. Así o comunicou a súa portavoz Marta Hurtado. Deploramos unha serie de desarrollos recentes en Nicaragua que obstaculizan o pleno exercicio dos dereitos civiles e políticos da población, incluídos as amenazas de prohibir a participación nas eleccións a quenes teñen opcións políticas discrepantes. O espacio cívico está prácticamente cerrado. A expresión independente de ideas ou opinións reprímese de forma sistemática. Entendemos que polo menos 46 persoas continúan detidas arbitrariamente por motivos políticos. Instamos as autoridades a liberar de inmediato a todas as persoas detidas arbitrariamente e que garanticen que todos aqueles privados da liberdade sean tratados con humanidade e dignidade, exhortados as autoridades a reabrir o espacio cívico e restablecer o Estado de Dereito. Ademais, o Alto Comisionado manifestou a preocupación polas denuncias de represión contra a Iglesia Católica e outras confesións religiosas e pediu información sobre o paradeiro do obispo Abelardo Mata Guevara, detido a finales de xullo. Guterres pide convertir os recursos naturais en motores de paz e non de conflito.
O secretario xeral da ONU advertiu este mércores ante o Consello Xeral de Seguridade que a explotación ilícita de recursos naturales segue alimentando conflitos armados, fortalecendo a grupos criminais e agravando as crisis humanitarias en distintas rexións do mundo. Durante un debate sobre a gobernanza dos recursos naturais, Guterres senalou que minerales estratégicos como o litio, o cobalto e as terras raras representan unha oportunidade para o desarrollo que alertou e que tamén están intensificados a competencia xeopolítica e a violencia. Citou como exemplo o oeste da República Democrática do Congo e Sudán, donde a explotación ilegal de minerales e oro financian a grupos armados. O titular da ONU pediu garantizar que os países produtores e as comunidades locales sexan os principais beneficiarios dos seus recursos e reforzar a transparencia nas cadenas de suministro. É hora de romper o patrón ancestral según a cual extraense os recursos, o valor se capta e outros lugares nas comunidades empobrecidas se quedan atrás para facer frente ao dano medioambiental e socioeconómico. 2 de cada 5 persoas en América viven cun trastorno neurolóxico. A Organización Panamericana da Saúde advertiu que cerca de 470 millóns de persoas, é dicir, 2 de cada 5 habitantes en América viven con al menos un trastorno neurolóxico como migraña, accidente cerebrovascular, epilepsia ou enfermedade de Alzheimer. Un estudio publicado na edición regional de Lancet revela que, aínda que as mortes por estas enfermidades han disminuído desde 1990, cada vez máis persoas sobreviven e viven durante anos con discapacidade. Solo en 2023 estos trastornos causaron 1,1 millóns de mortes e representaron unha das principais causas de pérdida de saúde no continente. Mañán ampliamos a información, vale, as noticias da ONU, porque hoxe lemos a actualidade do 12 nos queda tanto a do luns como do martes. Creo que a do luns non a leímos, vale? Vamos a mirar pois os vídeos de Spanish Revolution e nos quedamos neste, vale? Vamos co primeiro. Israelíes bañándose alegres en el agua que robaron a los palestinos. Agua que necesitan para beber, para cosechar, para alimentarse, para vivir. E Israel no solo les impide el acceso a ella, sino que la utilizan como atracción turística, para bañarse y para mofarse del mismo pueblo palestino al que ahogan de todos los modos posibles. Un genocidio retransmitido en directo y celebrado públicamente ante la indiferente mirada del mundo. Sí, la maldad del Estado sionista de Israel no conoce límites. Para muestra, una de las últimas atrocidades cometidas mientras el mundo celebraba la fiesta del fútbol. El régimen sionista bombardeó intencionalmente un cortejo fúnebre, masacrando a familias enteras en duelo. The large number of casualties that include women, include children, include elderly in the area, such as what happened yesterday at the funeral procession. It was walking out of the mosque after performing a final prayer and bidding farewell for the person who was actually killed in a previous attack in the early afternoon of a Friday. So pretty much that was the family, the relatives, the friends, the neighbors, everybody who knew that person. It came out to perform the prayer and then bid farewell at the funeral procession when it was attacked. 8 people were killed in that attack, and that goes on for many of the attacks over not just the past weeks or months, but since the beginning of the genocide. The fact that we're seeing whole entire families, including 4 generations, grandparents, parents, children, their grandchildren, all killed at once in single attacks. Y mientras esto sucede, los soldados sionistas bailan y celebran cada muerte palestina como si fuera un gol, porque los han programado desde niños para odiar al pueblo palestino. Y por eso se convierten en adultos con rasgos psicopáticos que celebran así la muerte de otros seres humanos. Sí, el Estado sionista de Israel debe desaparecer. Bueno, pois creo que xa non nos sorprende todo o que levamos visto hasta ahora de todo isto, vale? E obviamente pois hai unha deshumanización, vale? E hai unha falta de cultura e xenerouse unha violencia. Como vos dicía, pois é como darlle, como se lle houvésemos dado pois un móvil a un chimpancé, vale? Non sabe que facer con el e obviamente pois isto que pasa cando chegan persoas que non están capacitadas, vale? Que non teñen o desarrollo cognitivo que teñen pois xa certo número, vale? Xa certo porcentaxe da población
e obviamente isto pois o que podemos ver é que limita moito afecta pois a realidade pois dos povos que sexan vítimas deste tipo de poboación, vale? Por lo tanto, pois é eso, van a xenerar todo tipo de violencia, non van a sentir absolutamente pois ninguna empatía, non van a sentir dor, non van a sentir pois absolutamente nada polo outro, senón todo o contrario, vale? Eles van a pensar pois que o que están a facer está ben, etcétera, etcétera, vale? Porque obviamente non teñen o desarrollo mental, o desarrollo cerebral suficiente como para saber o dano que están facendo e que obviamente pois non están ben porque o dereito internacional estáse vulnerando, vale? Non están seguindo as normas, etcétera, etcétera. Por tanto, pero xa non só é por eso, senón polo daño ético, precisamente por como está sufrindo pois toda unha sociedade, vale? No momento no que te convirte pois nun xenocida, pois xa di moito deste tipo de persoas. Pouco máis do que xa levamos falado hasta ahora, vale? We offer our soldiers socialism to go abroad and defend capitalism. I joined the Army because of poverty. The number one recruitment tool of the United States military is to go to highly impoverished areas and offer things that America doesn't offer you, like healthcare, housing, income, stability. Tal y como hizo el siglo pasado, Estados Unidos vuelve ahora a agitar el fantasma del socialismo malvado para justificar un sistema ecocida, injusto, desigual y sostenido en base a crímenes de guerra. They can call themselves anti-capitalists or anti-imperialists or communists or anarchists or Marxists, but the fundamental character is always the same. It's always the same. It is a poisonous resentment, cloaked in the language of equality and justice and liberation. Y mientras tanto, las calles de cualquier ciudad de Estados Unidos ofrecen esta imagen, con millones de personas sobreviviendo entre tiendas de campaña, durmiendo en las aceras, atrapadas por la pobreza, la exclusión y las adicciones, mientras unos pocos acumulan una riqueza obscena. Es el engañabobos de siempre. Quienes se presentan como defensores de la libertad no tienen ningún problema con que millones de personas carezcan de lo más básico, siempre que sus beneficios sigan creciendo. We offer our soldiers socialism to go abroad and defend capitalism. And I was too poor to say no. Because the longer I was in the military and the more I saw what America did abroad and what we were really, our true motivations were, it made me realize that America was not on the right path. And, you know, I would talk to Iraqis and say, hey, why do you hate America so much? And they would say, you know, you invaded our country, you blew our neighborhoods up. I started realizing, shit, maybe we're the bad guys. O principal problema de todo, vale, é que obviamente cando este tipo de xente pois chega ao poder, como unha persoa como Donald Trump, el lo único que fai é simplemente mostrarse como salvador, a víctima, case sempre en todos os casos, vale, nunca vai a mirar pois o dano que lle fai aos demais, vale, de feito se mira o dano que lle fai aos demais seguramente teña algún relato que contar pois no que el pois intentou axudar e patatín patatán, vale. Cando obviamente podemos ver que o que fai é violencia todo eso, vale? Creo que falamos do fascismo no capítulo, quedou bastante ben explicado, sinceramente, pois un dos mellores capítulos. Creo que a verdade, non sei, a medida que vamos facendo capítulos como de desmontando a religión e todo isto, pois que vou estando bastante orgulloso pola calidade das reflexións que facemos nel e sobre todo os conceptos que acabamos aclarando aquí no canal, vale? Pois obviamente o que ven sendo o fascismo me sorprende que aínda non fixera un tema dedicado, vale? Precisamente coa importancia pois que miramos que ten reflexionar desde un principio dende os propios conceptos básicos de que é cada forma para ver como vai evolucionando según se vai dando tempo, vale? De que como se queren basar nun propio modelo intrínseco específico da propia época, pretenden non chamalo fascismo igual, vale? Pero podemos ver que evoluciona e o fascismo propiamente dito sigue estando moi ben acollido, sobre todo entre a dereita e a extrema dereita, e obviamente o que fixo foi evolucionar, vale? Para disfrazarse, porque o único que fixo foi mirar que obviamente estaba sendo pois como se sinalado, vale, como a un agresor, o propio término de fascista pois acabou interpretándose como un propio insulto, vale, que obviamente é un insulto, o sea, é un insulto
para as persoas, vale, que somos de esquerdas, para as persoas pois que obviamente defendemos pois uns modelos de vida dignos, vale, e que obviamente porque o chamar fascista a alguén non só estás falando da súa ideoloxía política, vale, porque non é ideoloxía, senón que estás a falar pois das peores persoas que poden habitar na Terra, vale, porque pretenden exercer violencia contra os demais e sometelo a un único réximen, a un único pensamento único, xenerar violencia, vale, a violencia como o definían nun dos vídeos como método para purgar, vale, para facer unha limpieza, e creo que isto pois o que nos dá a entender é precisamente como evolucionou en pleno siglo XXI, de que se disfraza, como ben disfrazado, pero que o enemigo pois segue sendo o mismo, vale, os valores que siguen defendendo os mesmos, e polo tanto pois tanto partidos fascistas que chegaron ao goberno como Donald Trump, como Milei, como Netanyahu, pois o que fan é intentar mostrar constantemente ser lobos, o sea, ser cordeiros, vale, son lobos con pel de cordeiro e eles non poden quitarse en ningún momento pois esa pel, vale, porque obviamente saben que o relato fascista non está ben acollido nas masas e precisamente por eso pois se colocan pois esa pel de cordeiro, vale, pero non porque defendan esos valores, non porque defendan, senón que podemos mirar que son todo o contrario, vale, que son verdadeiros lobos que de verdad se queren comer pois as ovellas, vale, e polo tanto o que podemos ver pois é precisamente eso, vale, que nunca van a recoñecer absolutamente nada, e o que ten a dereita é que os seus actos van a decir unha cousa, vale, que os seus actos van a mostrar como son das peores persoas que pode haber, porque non só estamos a falar de política, senón que estamos a falar de someter a toda unha civilización baixo un réximen cuns dereitos totalmente diezmados para as persoas e xenerar pois pobreza, xenerar desabastecemento, etcétera, etcétera, e obviamente isto pois, como se di? Pois isto eles teñen que vender, vale, outro modelo pois que saben que funciona, por eso que esta xente pois non fai as cousas porque sinta que quere cambiar o mundo, que quere deixar un mundo mellor do que xa está, senón que é todo o contrario, vale, eles o que pretenden é explotalo e poñelos ao seu servizo, eles mandan e precisamente mandan por riba incluso do propio planeta, e se creen que están por riba e que poden coller pois hasta todos os recursos que necesiten, que poden someter a calquer persoa, vale, porque eles están por encima, son unha raza superior, etcétera, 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 vale. E, obviamente, dime do que presumes e direite do que careces, é precisamente eso, vale. Acaban colocándose, como se reflexionamos moitas veces aquí, non vamos a volver a falar delo porque nos levaría moitísimo máis tempo, como infrahumanos, vale, estando por debaixo, porque obviamente fan caso omiso dos sentimentos naturales que temos como empatía, esa forma pois de involucrarnos con os demais e querer asumir, e querer pois axudar a cambiar as cousas, mirar as desigualdades e obviamente loitar por elas, vale? Que é algo intrínseco do propio ser humano, vale? Que pasa? Que eles obviamente por interés propio pois acaban vulnerando todo eso e obviamente dalles absolutamente igual toda a violencia que se generen polo camiño, porque o único que lles importa xa son só os seus beneficios e eles non, vale? Vale, vamos con el siguiente vídeo. Vamos en Guadalajara más de 10 días con IPPs extremos, que significa que no se puede cosechar. Eso no lo podemos aguantar. Queremos que el IPP desaparezca. No tenemos ninguna parcela que está a más de 400 metros del monte, ni nada. En nuestro territorio es todo monte. Y si seguimos con esto así, pues lo que va a haber es no sembrar nada. A few moments later. Son ya 34 las localidades evacuadas en Guadalajara y hay 14 confinadas. Es el fuego que más terreno ha calcinado en la historia de nuestra comunidad, con más de 30.000 hectáreas quemadas. Efectivamente, muchos agricultores de Guadalajara no podrán sembrar nada, pero no por cumplir los protocolos antiincendios, sino precisamente por saltárselos. La región llevaba 3 días en nivel máximo de riesgo de incendios forestales. No se permitía utilizar maquinaria en el campo, pero el alcalde de un pueblo afectado, de Vox, arengó a los agricultores a saltarse la normativa, como él mismo hizo. El resultado lo estamos viendo. Estuviera cosechando una hora que no debía. Perdona, ¿tú sabes que estaba cosechando a una hora que no debía? Lo ha reconocido su propio partido.
Pues entonces yo no tengo más que decirte. Porque para la extrema derecha el cambio climático que sufrimos no existe. Es todo un invento del perro Sanse para joder a los agricultores e imponernos la Agenda 2030 e implantarnos chips con pájaros robot que sueltan de los aviones que nos fumigan o algo así. La realidad es que la extrema derecha y su negacionismo matan. Porque es muy duro no poder salir a trabajar para alimentar a tu familia, y por eso algunos agricultores se creen las patrañas de Vox, por simple desesperación. Pues entonces yo no tengo más que decirte. Porque la extrema derecha está aquí para reventarlo todo, para vender la idea de que los problemas que causa el mismo capitalismo que defienden es cosa de los malditos zurdos, o de Mazinger Z. Cualquier cosa menos reconocer que el sistema en que vivimos está colapsando porque es insostenible. Y utilizan el sufrimiento de la población para manipularlos y favorecer los intereses de los mismos que nos están conduciendo al abismo. Estamos muy hartas de esta panda de inútiles sociópatas que utilizan a los agricultores para arañar votos. Un verdadero agricultor no quema su tierra. Nadie está criminalizando al campo y sus trabajadores, que son imprescindibles para la vida. Trabajar la tierra no es un crimen. El crimen es el negacionismo, la maldad y la manipulación de la ultraderecha. Porque las olas de calor extremas que estamos viviendo no son solo calor. Son cultivos muriendo, ríos secándose, vida silvestre desapareciendo, pulmones ardiendo por el humo de los incendios forestales o la red eléctrica colapsando. Es todo a la vez. Temperaturas que no se esperaban hasta 2050 están ocurriendo regularmente ahora mismo, y aún hay quien defiende que en verano siempre hizo calor. Pero esto no va de política, va de física. El calor atrapa la humedad, el suelo seco alimenta el fuego, y 858 incendios simultáneos por todo el planeta confirman que nuestro sistema está colapsando. Y mientras, seguimos debatiendo si existe el cambio climático y ponemos al cargo a políticos que lo niegan y salen a cosechar cuando está prohibido. Se está liando. Podrás negar el cambio climático todo lo que quieras, pero no podrás negar las órdenes de evacuación, las casas quemadas y el aire tóxico cuando te toque a ti. El planeta no está esperando tu creencia, el planeta está esperando a que cambiemos. Bueno, creo que queda pouco máis que... non quedan moito máis que añadir, vale? Únicamente eso, vale? Que moitas veces, pois, aínda que pensemos que, bueno, como dicíamos, vale? O sistema económico non pode prevalecer por riba das necesidades climáticas, vale? Porque os resultados son os que son. E, obviamente, hai que tomar unha serie de medidas aínda máis estritas precisamente para protexer destas queimas, vale? Porque obviamente as queimas favorecen moitísimo máis ao aumento das temperaturas, produción de gases de efecto verdadeiro, etc, etc. ¿Vale? Bueno, seguinte vídeo. Tras acabar el Mundial, Estados Unidos va con todo a por Cuba. Cuba's next. El Departamento de Estado acaba de publicar un informe en el que acusa a Cuba de librar una revolución contra la civilización occidental misma, siendo según ellos un centro de una supuesta red internacional de espionaje, subversión y terrorismo de extrema izquierda. El informe impulsado por Marco Rubio recupera el lenguaje anticomunista de la Guerra Fría y mezcla hechos descontextualizados, acusaciones políticas y omisiones históricas para construir una amenaza desproporcionada y una justificación de lo que está por venir. This is a distinctive and unique evil. It has always been driven by a hatred, above all else, a hatred for civilization itself. Porque después de décadas de propaganda imperialista, el que no lo vea es porque no quiere. Estados Unidos está llevando a cabo una campaña de propaganda coordinada contra Cuba por varias razones. Quieren desviar la atención del embargo, del innegable hecho de que Estados Unidos ha asfixiado conscientemente a Cuba durante décadas para acabar con ella. Quieren desviar la atención de lo que está sucediendo en Estados Unidos, donde el capitalismo no cubre las necesidades básicas de su población, mientras los ricos se hacen más ricos y el propio presidente está envuelto en una trama de abusos sexuales y pedofilia. Pero sobre todo están fabricando la excusa para invadir Cuba, para así apropiarse de las industrias y recursos del país con el fin de enriquecer aún más a la élite económica estadounidense. Porque si Estados Unidos realmente quisiera ayudar a Cuba, levantaría el embargo en lugar de vender propaganda y amenazar con una invasión. Cuba es la siguiente víctima de la doctrina Donro, que busca convertir a todo el continente en el patio trasero de Estados Unidos. ¿Vamos a seguir mirando hacia otro lado? Bueno, xa o viñamos falando, vale, dende hai tempo no canal de que precisamente él mismo o afirmou varias veces en ruedas de prensa, vale, de que Cuba iba despois. Por lo tanto, ahora o que estamos vendo son as súas artimañas para intentar
justificar o ataque, vale? O ataque que vai a perpetuar. Vale, non vamos a poñer isto porque obviamente fai publicidade ao mundial, xa sabedes que aquí pois vamos a facer boicot os mundiais, vale? Porque obviamente hai que ter hai cousas de prioridade, vale? Vivimos todos no mismo mundo e non pode ser pois que no primeiro mundo pois estamos celebrando un mundial no que se está despilfarrando unha cantidade brutal de cartos, cando obviamente hai que parar e reconstruir toda Gaza, vale? E que obviamente se lle este dando unha prioridade, unha visibilidade moitísimo máis amplia a unha cousa como do mundial, como tal, vale? Obviamente isto que conste que non o poño porque é cousa mundial, vale? É publicidade do mundial e como podedes ver aquí, pois é algo que pasou dentro. Non ten absolutamente nada que ver, senón que precisamente fala pois de como se actuou de cara a cando pois Rubiales actuou como actuou de cara a Jenni Hermoso. Está ben, vale, por parte deste xogador, pero non quero facer publicidade mundial, vale? Por lo tanto, xa o falaremos noutro momento, ou podemos tratalo incluso noutro momento como tema principal, vale? Pero non facendo alusión ao tema do mundial, porque obviamente creo que unha das cousas máis importantes é algo que tamén traballo no tema do libro, é precisamente tratar as cousas pola importancia que teñen, vale? Precisamente a prioridade, perdón, que teñen. Precisamente non podemos estar a celebrar e malgastar unha serie de recursos, que si vuelos de avións, que si bueno, todos sabemos a repercusión que pode ter pois este mundial de cara a crisis climática, vale? De cara a crisis climática, de cara pois a clase traballadora, vale? De cara pois ao xenocidio en Gaza, etcétera, etcétera. Hai unha serie de prioridades de cara ao feminismo, vale? Creo que hai un montón de creadoras de contido visibilizando como aumenta durante o mundial a violencia, vale? A violencia machista, e creo que eso é o importante, vale? Hai unha serie de prioridades que aquí vamos a tratar, e creo que esa non é o primeiro tema o que deixamos de lado precisamente porque se está visibilizando moito, e por suposto aquí o que estamos a facer é tratar as cousas según a súa prioridade, según pois van saindo, e hai que comentalas para facela, vale? Por lo tanto, pois obviamente non penso, nin fixemos, nin penso facer alusión a nada que teña que ver co mundial. De feito, por min, por lo que quiso reivindicar máis o como debería haber feito por parte da selección española, pois eu estou totalmente en contra, sobre todo da sociedade española, vale? Porque obviamente non entende prioridades, se cree incluso, bueno, en fin, non vamos a falar non do que ven sendo. Creo que xa teño falado, dado a miña opinión, do que é unha sociedade pois totalmente corrupta, vale? Totalmente anestesiada da realidade, e que obviamente non está vivindo nunha realidade, está vivindo un delirio colectivo, vale? Que está facendo, non está facendo outra cousa que aumentar a violencia, vale? Fomentala moitísimo máis, pero xa non solo dende as persoas que non comprenden que son fascistas, senón tamén ensinar as novas generacións e as persoas de esquerdas a exercela, e todo isto. Por lo tanto, a mí pareceme que sinceramente España para min non merecía ganar. Pero bueno, tampouco vamos a poñernos a ver en que merecía ganar, senón que o ideal hubiera sido pois que non se celebrara, vale? Cando hai cousas que competen a nivel global a todas as civilizacións, porque, por exemplo, o dereito internacional está sendo vulnerado, pois eu creo que hai que tomar unha serie de prioridades, e non este tipo de eventos non se debería celebrar, vale? Non se debería celebrar pois pasando o que está pasando e morrendo todas as persoas que están morrendo. Vamos conseguir, porque ao final non nos olvidemos, vale? De que estamos a falar de xente que ten moitísimos cartos, de xente que está nunha posición social moi alta, e como digo eu, pois está sobrevalorado a súa actuación, vale? O sea, sobrevalorado non, vale? Porque ao final, pois o que fixo Jenni Hermoso foi marcar un antes e un despois na historia do fútbol, vale? Porque o fútbol, como xa falamos moito tempo, é ese, como se dice, ese templo, vale? Do machismo, da violencia cultural masculina,
se xunta toda aí, vale? E precisamente ela pois marcou unha pauta, vale? Unha liña vermella que non se pode cruzar, conseguiu tumbar pois alguén moi importante, vale? Pero me refiro a precisamente darlle sempre visibilidade pois ás persoas que obviamente conforman pois unha parte da sociedade que está totalmente aislada, anestesiada da verdadeira realidade da sociedade, vale? Da xente traballadora, etcétera, etcétera. Porque ao final parece que se valora moitísimo máis calquer palabra que diga unha persoa así que calquer palabra que diga pois unha persoa na calle que está indo todos os días a traballar, etcétera, etcétera, vale? Por eso que eu non estou de acordo con que sempre copen portadas, vale? Pois as persoas que xa forman parte dunha élite da sociedade, dunha clase social aparte, por así decirlo, vale? Porque obviamente non si teñen que loitar esas loitas que por exemplo foron como tal, non desmerecelas, pero obviamente non, a min pareceme demasiado... Bueno, en fin, vamos a deixar, non quero seguir profundizando neste tema. El hombre que ves en el suelo siendo agredido por la policía italiana en Bolonia es Abderrahim Fakir, un empresario de 42 años nacido en Marruecos que dirigía una pequeña compañía de mudanzas y limpieza. La policía recibió un aviso sobre un hombre que se comportaba de forma agresiva y estaba dañando vehículos, según medios italianos. Al llegar, lo inmovilizaron y le rociaron gas pimienta. En las imágenes se observa como dos agentes de policía y otra persona que le sujetaba los pies lo mantienen inmovilizado con uno de los policías sobre su tronco superior y presionando su cabeza contra el suelo. Abderrahim gritó pidiendo auxilio, rogando por su vida, pero no sirvió de nada. A pesar de estar ya esposado y reducido, murió a manos de la policía, tal y como se puede observar en este vídeo grabado por un vecino. Los sanitarios de los servicios de emergencia estaban presentes, pero no pudieron hacer nada por su vida. La lógica indignación por el asesinato de Abderrahim, que recuerda al de George Floyd en Estados Unidos, no tardó en llegar a las calles, porque su muerte es un trágico aviso de lo que nos espera si no respondemos con contundencia al neofascismo que avanza imparable por el mundo libre. Bueno, pois son unhas imaxes moi duras, vale? Moi duras de ver, pero que mostran unha realidade, vale? Creo que é moi importante darnos conta de por que a sociedade, sobre todo a sociedade máis desperta de todas, bueno, máis desperta non, vale? Pero a sociedade pois que máis sufre a represión policial, vale? Por que odia tanto a policía, vale? Precisamente pola vulneración do seu cargo, vale? Por cousas como esta, porque teñen, en teoría, pois certa superioridade para poder exercer, vale? A lei para poder deter, reducir a calquer persoa cando consideren e abusan desto, vale? Someten, pois, as persoas e, por lo tanto, o someter aos demais, pois, crean esta violencia, vale? Sobre todo cando é injusto, vale? Porque é normal que, por exemplo, lle parezca insulto a un violador que o deteñan se está intentando blanquear que non violou a alguén, pero o que non é normal pois é cando se xulga, se demostra que foi culpable, pois que obviamente que sexa culpable, vale? Pero outra cousa é cousas como esta que non teñen absolutamente ningún sentido. Como estos son moitos, vale? Son demasiados os casos de abuso policial, no que obviamente pois ao final acaba reducindo a confianza e o respeto hacia esta sección, vale? Hace 40 é importante porque cando a nos pasa calquer cousa, cando nos entran a roubar na casa, cando lle falta calquer cousa, cando agreden a alguén, ao final todos van a acabar acudindo a denunciar, vale? A denunciar a policía, chamalo nun momento de gravedade porque pasa calquer cousa, e iso é a realidade, vale? Pero hai que ser consciente de que obviamente hai que legislar eso para evitar pois esta discriminación, ¿vale? Esta violencia que acaban en ser. 2 años, una joven cajera de Dublín se negó a cobrar pomelos sudafricanos como posicionamiento contra el terrible apartheid que se estaba produciendo en Sudáfrica. Fue despedida inmediatamente. Pero 10 colegas la defendieron, iniciando una huelga que duró casi 3 años hasta que Irlanda se convirtió en el primer país occidental en prohibir los productos del apartheid. Mary Manning se convirtió así en un referente y en historia del activismo, demostrando que cada gesto individual, por pequeño que parezca, puede convertirse en algo grande.
At first, we took action because our union told us not to handle goods from South African apartheid, and then we paid the price. It was only after the strike began that we started to really learn what apartheid meant. And once we actually understood, we knew that we couldn't stop until no South African goods passed through our tip. Hoy necesitamos más Marys que nunca. Necesitamos que cada persona que sienta que Israel debe detener de inmediato el genocidio contra el pueblo palestino actúe, del modo que sea, dejando de cobrar productos israelíes, boicoteando sus marcas, realizando acciones directas, manifestándose. Todo vale, todo suma para detener al Estado genocida de Israel. Porque cuando los gobiernos fallan, la sociedad civil actúa. And the tunnels workers, all 11 of them, most barely out of their teens, showed the world the power workers hold to advance freedom, justice and equality, even from thousands of kilometers away. Inspirado por Mary Manning y el movimiento global que se produjo en esa época para acabar con el apartheid, nació el colectivo Boicot, Desinversiones y Sanciones, con la finalidad de utilizar la misma táctica para frenar el genocidio del pueblo palestino. Porque los trabajadores del mundo tienen en sus manos mucho más poder del que creen. Together you hold an extraordinary power, the power to say no. No, I won't handle goods from Israel's regime of illegal occupation and apartheid. No, I won't handle military supplies for a genocidal state. No, I refuse to be complicit in Israel's crimes against humanity in Palestine. Bueno, pois é un caso, vale, no que se demostra como ao final, pois con inteligencia se consigue conquistar dereitos, vale? Pero conquistar dereitos moitas veces podemos ver que implica pois incumplir esas normas que se nos establecen os patróns, vale? Precisamente porque eles dalles absolutamente igual. Por lo tanto, pois é algo que hai que ter en conta. Podemos só sumar, pactan que o decreto de vivenda inclúa unha prórroga dos alquileres hasta suyo de 2022. Ahora vamos a ver este vídeo, vale? Durante décadas, el cine imaginó un futuro en el que las máquinas, antes lo que se os ha ordenado, desafiaban a sus creadores, y aunque todavía estamos lejos de esos escenarios de ciencia ficción, hoy han saltado las alarmas en OpenAI. La compañía de Sam Altman estaba poniendo a prueba las capacidades de 2 de sus modelos IA más avanzados y han ido por libre escapando del control humano. Una vez han roto esos límites o esas barreras de seguridad, han operado autónomamente en un entorno para el que no habían sido asignados, es decir, en Internet. Se dio cuenta de que estaba en un entorno protegido, encontró una forma de salir de ese entorno y ha hackeado una empresa que es Hugging Face. OpenAI habla de incidente cibernético sin precedentes, aunque muchos expertos también lo interpretan como una demostración de poder por parte de la compañía. No creo que debamos entrar en pánico, pero sí preocuparnos porque lo que están haciendo estos modelos de inteligencia artificial es demostrar que cada vez son más capaces y evolucionan casi más rápido de lo que evolucionan nuestras defensas en ciberseguridad. Por eso el trabajo de empresas, gobiernos y expertos en ciberseguridad será clave para que escenas como estas ahora sí se han enfadado de verdad. No traspasen la pantalla. Bueno, hai que saber diferenciar, vale? Hai que saber diferenciar obviamente o mínimo como se di? O mínimo movimento da IA, vale, que obviamente en probas eu me leín hai pouco, o sea, mentras preparaba o capítulo 2, pois unha noticia, vale, que falaba, te explicaba todo isto, vale. Obviamente, pois podemos ver como pois xa queren aplicalo, vale, aplicalo a este delirio colectivo que hai en torno a IA, vale, que obviamente non son conscientes de como funciona a realidade, vale, porque senón, pois obviamente non estarían falando así. Según parece, o caso foi que os modelos IA utilizanse, vale, prepáranse, desarrollanse en entornos seguros que se chaman sandboxes, vale, en teoría é un entorno cerrado, un entorno no que de feito utilízase sobre todo para aislar moitas veces archivos maliciosos, vale? Cando un antivirus detecta un archivo malicioso ou aisla unha sandbox, chamase caixa de arena, vale? É un espacio totalmente baleiro que se diseña precisamente para ver como se comporta nese espazo a través según se vai desarrollar, vale? O que fixo a IA nesta práctica, nestas probas que se están a facer,
foi que se lle dixo que fixese algo, vale, detectou que estaba nun entorno, vulnerou, hackeou a seguridade da Sandbox, saiu e fixo unha búsqueda, vale? Fixo unha búsqueda e hackeou, bueno, tomou as súas propias iniciativas, porque ten unha serie de coñecementos sobre ciberseguridade e sobre ataques de ciberseguridade, o sea, o ataque que fixo foi totalmente contra os Sandbox, vale? Contra ese entorno, para poder salir de aí e facer unha cosa. Por lo tanto, pois non é tan grave como non o queren pintar, vale? Pasa que parece que están esperando a mínima, pois, obviamente, señalar o funcionamento de todo isto. Estamos a falar, pois, de modelos que están en probas, vale? De modelos pues, que se están testando, de cousas que se están facendo en entornos seguros, vale? Cando o modelo decide salir de aí porque ten o coñecemento e as capacidades, pois tampouco de sorprender que tendo que evolucionando como evolucionan, pois sepa sair dunhas Sandbox, vale? Pero ni moito menos pois empezar sacos de delirios, vale, de toda esta propaganda de ciencia ficción que se lle quere dar todo, vale? Unha cousa é a realidade e outra cousa pois é a ciencia ficción, vale? O que non podemos facer pois é pensar que todo funciona así. Obviamente hai que ter unha serie, hai que ser precavidos de cara a certas cousas, vale? Tomar as cousas con seguridade, pero que non se pode a mínima de cambio pois compararla con unha rebelión das máquinas, vale? Estar constantemente enriba deste modelo, deste sistema, vale? Que nos quere facer creer, pois obviamente aí vai se revolucionar, vale? Porque ao final o que é feito por entretenimento, vale? E que ao final plantea un futuro distópico digno de estudar por como se comportaría certa civilización chegado un momento, no momento de dunha revolución, etcétera, como plantea pois unha película de ciencia ficción como Matrix, o que non se pode pensar pois que vivamos nunha simulación, vale? Porque xa de aí se empeza a delirar todo, vale? Por lo tanto, hai que saber diferenciar entre ciencia ficción o que é creado, vale? Para entreter, para crear contido de entretenimento e obviamente o que é o estudo da realidade, vale? Despois de todo eso é o desarrollo da tecnoloxía, vale? Por eso que non deixarse enganar. Sinceramente, para min, desde que estamos traballando, non porque non é un traballo, vale? Pero digo traballar porque obviamente facemos un desarrollo, vale? Das noticias e da actualidade diaria. Pero non un traballo, quero dicir, desde que vamos facendo pois as noticias do canal, para min a versión, sobre todo mirando o que prioriza a televisión pública, a min deixame moito que desear, vale? Non se pode ter en conta moitas das cousas que dice, a pesar de que obviamente se basa nas noticias importantes en cousas pois moi tal, ao final, o sea, en fontes fiables, ao final ten unha serie de formas de actuar que eu non, desde logo non estou para nada de acordo coa televisión. Eso que obviamente din que tira a esquerda, vale? Pero non tanto a esquerda como se pode pensar. Sumar confirma que o decreto de vivenda prorrogará os alquileres ata 2028 e negociará medidas antidesahucio. Rueda asegura que seguirá reclamando a Penove con cargo o Estado, incluso se Feijóo chega ao presidente. A Xustiza condena a Televisión de Galicia por vulnerar a liberdade sindical ou impoñer un protocolo de conciliación sen negociar. Un estudio do Ayuntamento de Touro confirma que a contaminación pola mina persiste nas súas cuencas moi por arriba dos valores que na caso de Saharaui manter viva a súa presencia internacional. Iniciativas políticas sindicales e institucionales desarrolladas en Turquía, Nicaragua, Jamaica, España, Francia e Italia mostran que o Sáhara Occidental continúa presente en espazos moi distintos da comunidade internacional. Escalada sangrienta israelí na Franja de Gaza. 13 mártires, incluída unha familia inteira. Onte, 13 cidadáns foron martirizados, incluída unha familia inteira, incluídas 2 mulleres e 4 nenos, como resultado dos intensos ataques aéreos contra grandes áreas da Franja, especialmente a cidade. Israel construe unha enorme barreira que divide a Franja de Gaza en dos. Ben-Gvir asalta a calle Salahuddin por provocación. Demolición de casas de Ramsar e Beit Yala e confiscación de terras de Java para asentamentos. Os colonos atacan en Hebrón e Jenin, destrucción dos cultivos e destrucción de propiedade. Monitorea novas escenas da Franja de Gaza baixo o asedio e sufrimento. Cando as lámparas dos dedos convírtense na horca para a oscuridade e os interruptores da luz.
Mansur discute co ministro de Relacións Exteriores polaco os acontecementos. Liga Árabe condea os chamados a demandar. Vale, vamos a facer, pois, unha pasada rápida polas noticias internacionais, porque xa levamos casi 2 horas. Países Baixos, carto país membro da Unión Europea que proíbe importar produtos dos asentamentos ilegais de Israel en territorio palestino. Novo ataque israelí en Gaza deixa 14 feridos, colonos intensifican a violencia en Cisjordania. Trump amenaza con bombardear Teherán. A Duma equipara os críticos do Kremlin con traidor. Trump asista a unha transferencia digna de 4 militares estadounidenses asesinados en Medio Oriente. Así foron os 13 minutos de Maduro na corte de Nova York. O derrocado presidente de Venezuela, Nicolás Maduro, participou nunha audiencia na que dictaminou que o xuicio contra o exmandatario comece no suyo xuño de 2027. Creo que aquí pon o derrocado que estáse blanqueando o incumplimento do dereito internacional, vale? Non é derrocado, o que hai que facer é cumplir o dereito internacional, foi un golpe de Estado en toda a regla, vale? O que non se pode facer é blanquealo dentro dos medios de comunicación. Hai que chamar as cousas polo seu nome, vale? Porque senón o que se está a facer é avalar este tipo de actos, que aínda que estemos en contra do réximen de Maduro, vale? O que estaba facendo, obviamente, tamén había un aislamiento económico por parte de Estados Unidos a Venezuela para limitalo e para, obviamente, golpealo, vale, telo baixo control, pero eso non quita como se estaban facendo as cousas alá, vale? Vale, vamos a deixar aquí, vale, mañana seguimos, porque ao final non facer durante días, pois acumulamos sobre todo no tema do feminismo, vale? E nada, vamos a deixar aquí, mañana seguimos.